Que tal, familias? Hoxe tócanos introducir o tema de que temos que saber antes de traer un novo gatiño a casa. Vamos a ver, cada especie animal ten unhas características de comportamento e unhas necesidades diferentes. Entón, temos que facernos unha idea previa de cales son as necesidades dun gatiño. Un gatiño necesita refuxio, necesita facer os seus hábitos de higiene e de alimentación, e ter un espacio para eso, o lugar onde dorme, onde come, onde ensucia ten que estar separado. E tamén necesita facer, digamos que controlar o seu territorio. O gato é un animal social que disfruta da nosa compañía, pero non é un animal gregario, de maneira que non necesita formar parte do grupo. Temos que facer con ele un vínculo que poidamos disfrutar todos, tanto el como a nós. Se eso non funciona, imos ter esa clásica imaxe do gato que vive na túa casa e vive a súa vida pasando de ti. E podemos disfrutar moitísimo máis do gato se todos nos queremos moito, que sí. Nos normalmente damos unha carpetiña con información sobre o tema de a súa alimentación, sobre o tema dos hábitos de eliminación e todo isto, saber os problemas de saúde máis importantes. Pero que sí que temos que saber é que a alimentación, o ideal é terlla sempre a disposición. Para eles o natural é comer moitas veces pouca cantidade, e comen ao mesmo ritmo que de día que de noite, e a alimentación máis recomendable, o que vos recomendo é asesorarvos, pois co criador, na vosa tenda especializada ou, por suposto, no veterinario. E despois temos que desparasitar e temos que, antes de vacinar, o ideal é que testemos. Non é obrigatorio para todos os casos, pero que fagamos un test para saber se nos trae o virus da leucemia aos gatos ou da inmunodeficiencia. Porque a maneira de facer a medicina preventiva vai ser diferente. As vacinacións nos gatos o ideal é empezar cando máis ou menos cumplen 2 meses. Despois, a medicina preventiva que imos ter que facer varía un montón en función de se é un gato de interior ou de exterior. Sobre estes temas, faremos vídeos no futuro. Os vídeos que fagamos van depender un pouco das vosas suxerencias. Recordar sempre que nos podedes pedir que temas queredes que saian no vosa canle de veterinario de familia. Ata entón, seguir disfrutando dos vosos peludos. Chao.